Pero Fiz era o máis medorento do mundo. Cando seu pai o levou por primeira vez á escola, agarróuselle á perneira con tal forza que casi llo arrancou diante de todos. Li, que medo! Chillou como un ratiño. Pola tarde, para que acoupase, súa nai levouno de visita ao zoo. Un mono achegouse para lle pedir cacahuetes. Dun chimpo, Fiz apareceu no colo da nai. Ui, ui, que medo! Gritou cama un pocho. Ese día, Fiz quedou dormir na casa da avoa Rosa. De noite foi ao baño, tropezou e caeu de fuciños. Ergueuse axiña, bateu co espello do corredor e lanzou un berro de elefante. Ah, que medo! Fiz pensou que se convertera nunha galiña xigante. A avoa Rosa apareceu de seguida e a nada máis velo botou as mans á cabeza. Raios, caíches na ola de desplumar os polos. A avoa deulle un bico e mentres o desplumaba engadiu: Meu rei, como es tan medorento? Se coleccionases todos os medos que tes, serías o campión do mundo. Campión do mundo? A Fiz aquela idea gustoulle. Dende entón ten un enorme baúl de madeira no que vai metendo os medos todos. Un día convidou a Pedro, Lucía e Matilde a ver a súa colección. Tamén lles levaron canda o seu medo. Pedro, un medo enorme ás serpes. Lucía, un terror espantoso ás fantasmas azuis. Matilde, un feixe de arrepíos a tronos. Meteron os tres medos no baúl e baixaron á casa. Máis tarde volveron abrilo e de aí saíron O medo ás picadas no cu. O medo a caer polo buraco do váter. O medo a que unha formiga che entre por unha orella. O medo a quedar só. O medo ás ratas do sumidoiro. O medo ás feridas con sangue. O medo a que caia a lúa. O medo a que desapareza o sol. O medo ao vento que arrinca as estrelas. O medo aos monstros que poboan algunhas noites. O medo a morrer de medo. E coma unha manda de elefantes berraron: Ah! Que medo! Os medos tamén se asustaron e metéronse axiña no baúl. Fiz baixoulle a tapa e pechou con chave. Uf, suspiraron os catro a un tempo. Daquela miráronse e escacharon coa risa. Agora tapan medos coma moscas e a medida que as súas risas se fan máis grandes, os medos.